as 9 da mañá do mércores pasado, a Facultade de Medicina de Santiago cheiraba a bizcocho e café. O motivo, o almorzo solidario organizado por Estudantes en Fronteiras, unha ONG que desenvolve actos e iniciativas para recadar diñeiro con diversos propósitos. Neste caso, os beneficiarios son os rapaces oncolóxicos do Hospital Clínico de Santiago, que poderán financiarse unha viaxe grazas á vontade solidaria dos estudantes de medicina. Os alumnos de Medicina da USC xa teñen tras de sí unha modesta historia de contribucións solidarias. Grazas á ONG Estudantes en Fronteiras, cada ano organizan algún evento deste tipo, pero sen dúbida o máis consolidado é o almorzo solidario. El desayuno solidario empezamos a hacerlo hace 4 años porque la Escuela Camilo José Cela del Hospital carecía de recursos económicos que bueno, le daban las empresas privadas para irse a hacer el viaje todos los años con los niños oncológicos. Éramos 7 entonces y la presidenta de antes, Gloria, se le ocurrió hacer bizcochos y venderlos. Entonces empezamos así con muy poquita cosa y poco a poco fuimos buscando patrocinadores, moviéndonos más y el año pasado conseguimos 2.600 euros, así que genial. Grazas á recadación obtida o ano pasado, a Escola Camilo José Cela puido levar a Disneyland a nenos que por un motivo ou por outro teñen que pasar largas tempadas no hospital. Este ano, o diñeiro recadado ingresouse na conta xeral da escola, para que esta poida administralo como máis conveniente o crea. En todo caso, non cabe dúbida de que se trata dun fermoso xesto que leva na súa asinatura o nome de Estudantes en Fronteiras. En principio somos solamente estudiantes de medicina, pero la organización está abierta a todo el mundo y quien quiera pues está invitado a venir. Y ahora estamos de todos los cursos, desde primero hasta sexto, trabajando en la organización. A cita do almorzo solidario deuse na Facultade de Medicina en o Aulario Novoa Santos do Hospital Clínico. Por 2 euros puidemos disfrutar dunha bebida máis un bizcocho ou tarta. E a comida sobrante sempre é aproveitada. Empezamos a las 9:30 más o menos hasta las 2 y si sobran bizcochos, pues merienda solidaria también. Ademais do traballo de Estudantes en Fronteiras e da participación de aqueles que ao longo de todo o día se achegaron a almorzar, esta iniciativa foi posible grazas ás doazóns de panaderías e pastelerías de Santiago. Así como as cafeterías da facultade, do aulario e do hospital permitiron disfrutar dun café ou dun colacao. E como non, cabe mencionar as aportacións de moitos compañeiros da facultade que achegaron postres e recetas caseiras. Grazas a isto, o éxito do almorzo foi total. Muy bien, la verdad es que muy bien. Este año tenemos más patrocinadores que nunca porque también nos movimos más que nunca. Llevamos 2 meses casi organizando el desayuno y nada, la verdad es que muy bien. Estamos aquí en la Facultad de Medicina y en el aulario y esperamos a ver si en torno a los 3.000 euros. Estudantes en Fronteiras foi constituída no ano 2008 como unha plataforma formativa estudantil que permitise desenvolver proxectos no ámbito médico e de cooperación. O almorzo solidario é tan só unha das iniciativas que leva a cabo, pois cada ano tenta innovar e buscar novos ámbitos de colaboración. Estamos así pensando nuevos proyectos siempre y el año pasado surgió la idea de hacer un partido solidario y cobrar la entrada en especias, en plan comida, aseo, productos de higiene personal para donar a la cocina económica y al albergue de indigentes de San Francisco. Porque o afán desta ONG é axudar os demais participando en todo tipo de proxectos de axuda humanitaria.
A Asociación de Estudantes de Medicina non escatima nos seus obxectivos, buscando ser de utilidade alí onde sexa necesario. E para levar a cabo o seu propósito é fundamental implicarse, traballar e, sobre todo, estar moi animados. Somos independientes, pero el profesor Garabal, que lo tengo que mencionar porque sin él nada sería posible, nos ayuda muchísimo, sobre todo a nivel anímico, a nivel de... es el que nos da la ilusión para hacer este tipo de cosas. Un ano máis, o almorzo solidario de Estudantes en Fronteira resultou ser todo un éxito. Os alumnos de Medicina aportaron de novo o seu graíño de area, facendo da primeira comida do día un bocado solidario.